Bueno, boas tardes a todas e a todos, gracias por vir, a verdade que nos alegra moito que haxa tanta xente hoxe, non? Sobre todo gracias aos medios por acudir a chamada. Entón, convocamos esta roda de prensa porque a vista dos últimos acontecementos, non? O chamado conflito da Rotonda leva xa dende o 4 de decembro, e a verdade é que as cousas están tomando un cariz bastante preocupante e bastante serio, non? Entón, parecíanos importante explicar un pouco o que pasara nestes últimos días, nestas últimas semanas, como esta situación, e sobre todo esclarecer quen somos, quen formamos a Asamblea Aberta de Coia, por que estamos a facer isto e onde estamos dispostos a chegar, non? Entón, temos a Bea, que é a compañera da Asamblea, que nos vai explicar un pouco como nace esta loita, quen son os membros da Asamblea, quen apoia a xente a reivindicación da Rotonda. Logo temos a Diego, que como xa sabedes todos, é un dos detidos, dos 3 compañeros detidos por estas manifestacións. Eu vou intentar contar un poquinho, moi brevemente, moi sinxelo, que foi o que pasou con os temas judiciais, como están as cousas e as implicacións que teñen. E por último, falar a Juan, que é o párroco desta parroquia da Vitoria, que tamén é membro activo e activista da Asamblea. E logo, se queredes, pois, facer preguntas ou comentarios ou que sexa, aquí estamos, non? Entón, a palabra a Bea para que expoña un pouquinho. Primeiro, queremos deixar claro que nesta asamblea somos de distintos colectivos, de distintas ideologías políticas, pero sobre todo somos veciños e veciñas do barrio de Coia e de Vigo. Non somos nin sindicalistas, nin somos violentos. A nosa maneira de facer as cousas sempre foron pensando de maneira pacífica. Pensamos desde o principio, seguimos pensando, vai a ser o que sempre usemos, de maneira pacífica, poder decir que estamos aquí reivindicando que en Vigo hai moita xente empobrecida. Estamos fartos e cansados en este momento que nos puxeran un barco, igual que pudo ser outra cousa, na Rotonda de Coia, cando desde aquí, desde o barrio de Coia, levamos 2 anos denunciando que os servicios sociales, o mal funcionamento, o mal que están pasando os veciños deste barrio e doutros. As traballadoras sociales, hai unhas semanas, saliron á calle denunciando os atrancos e o mal funcionamento que están a sufrir elas por parte da administración, que non dan abasto. Son demasiadas persoas as que hai empobrecidas e eles non teñen capacidade para poder cubrir todas as necesidades das persoas. En este momento, en Vigo, decimos o barco de Coia, pero están as escaleiras, hai humanizacións, hai 50.000 cousas que están ocorrendo en Vigo, que primeiramente hai persoas en esta cidade que están sufrindo as consecuencias da crise, empobrecemento, necesitan axudas de emerxencia e o Concello non está cubrindo, non hai presuposto suficiente para que as persoas podan cubrir as necesidades máis básicas. Poder comer, para pagar un alquiler, pagar a facturas de luz, de auga, de gas, o máis básico. Esta é unha asamblea que naceu o primeiro día que se decidiu a chegarnos á Rotonda, foi convocada de urxencia. Tuvemos unha asamblea por a tarde e se decidiu que o día seguinte íbamos a parar as obras na Rotonda. E fomos veciños e veciñas que decidimos facer iso. E aquí non hai ninguna connotación política, non somos violentos, e sobre todo somos veciños e veciñas. El alcalde violento. Bueno, conta un pouquiño, vale? Por riba do que está a dicir Bea, non? O que contará Diego e Juan despois. Eu sí que quero que a xente sexa consciente da gravedade do que está a suceder neste momento, non? Comezamos coa parada das obras, coas presencias permanentes na Rotonda, o 4 de decembro, como decía antes, e tivemos enfrontamentos coa policía, máis ben a policía tivo enfrontamentos con nós, non? A primeira reacción do alcalde foi a descalificación pública por medio das declaracións públicas, e logo dun tempo, cando o goberno municipal se dá conta que non seguimos coa reivindicación, que somos un grupo numeroso de persoas, ainda que se diga que somos 12 pagados polos partidos políticos, a verdade é que
A manifestación do 12 de decembro foi moi numerosa, case 1 millar de persoas, e a constancia e a decisión de parar as obras fai que o alcalde decida dar un paso máis na represión da protesta, ademais da descalificación pública, e comezan as consecuencias prácticas, non? E sobre todo punitivas. Comezan con unha cousa que ao principio pareceu nos case de risa, non? Empezan a chegar multas, os compañeros e compañeras que pasan pola rotonda, que non poden estar ali ou que non están, pasan co coche e fan un xesto moi normal que é pitar, non? E saludar, e pitar, e señal de apoio. Pois comezan a chegar multas por utilizar sinais acústicas sen motivo. A xente que estamos participando activamente nas manifestacións, a veciños que se solidaricen coa causa, e a xente que a policía identifica. Durante estes días fase de identificacións administrativas por parte da policía local en varias ocasións, moitas das compañeiras temos varias identificacións na rotonda, pero non hai consecuencias. Ata que o 15 de decembro, un luns, nos chegamos á rotonda, e a rotonda está literalmente tomada pola policía, hai máis de 40 efectivos de policía local rodeando a rotonda para garantizar que as máquinas poidan traballar. Unha vez máis, a resposta das veciñas e dos veciños do barrio da cidade é moi satisfactoria e conseguimos, logo dunha mañá moi tensa de cortar o tráfico e de pacíficamente, están os vídeos, hai multitud de vídeos, de documentos gráficos, pacíficamente conseguimos que as obras non se ralentasen. Durante esa mañá sae a noticia por parte da policía local que 2 agentes da policía local resultan feridos. E a partir dese día comeza un cambio de tono, de discurso por parte do alcalde, que xa non somos sindicalistas e partidos políticos, agora somos violentos, terroristas, reventadores de pleno, centarras, etc. Non xa sabedes todos ese vídeos a prensa. A partir dese momento nos damos conta que a resposta do alcalde vai máis alá, e que ese tinte de xente violenta, radical, que nos dedicamos a lesionar a propósito os agentes da policía local, empeza a surtir efecto. E o día seguinte, o ese 15 de decembro, se detén a un veciño de Vigo, a un rapaz que ni sequera estaba nin está formando parte das reivindicacións. Sen ningún tipo de fundamento, nos coñecemos os peritos judiciales, os autos, sen ningún tipo de fundamento se lle va a buscar por os agentes, se lle detén, se lle toma declaración, se lle pon a liberdade e se abre un procedimento por atentado e lesións. Estamos a falar dun delito que está penado con de 2 a 5 anos de prisión o atentado e de 1 a 3 as lesións. Estamos a falar de delitos moi graves que poden supoñer o ingreso efectivo en prisión. Logo dese día, como todos coñecedes tamén, sigue ese argumento de que somos violentos, e o pasado 7 de xaneiro voltamos á rotonda logo do parón das Navidades e volves a producir o enfrentamento coa policía. Si notamos, os compañeros que están detrás que o digan, que o comportamento da policía é moito máis violento que das últimas veces, xa non chegan os agentes a falar con nós, xa se nos invita, se nos intenta convencer de que abandonemos, directamente sabemos por fontes do Concello que todo un turno da policía local é chamada e convocada esa mañá ao Concello de Vigo e que todos saen do Concello de Vigo para a rotonda con órdenes de expulsar a xente que está ali. Aparecen máis de 40 xentes da policía local e directamente, sin media palabra, empezan a empurrarnos para botarnos da rotonda. Nese movimento de nos agarramos, facemos unha piña, intentamos que non se nos bote da rotonda, os policías empurran, os policías golpean, os policías dan tiróns, nos resistimos e nese trance se leva detenido a Xuxo, que é o compañeiro que non pode estar hoxe aquí e que tamén se lle imputa un delito de atentado e lesións a un agente da policía local. Ese mismo día detido, pola tarde vamos a asistir á comisaría e o día seguinte se lle pretende facer un xuizo rápido no que hai unha petición fiscal que pode chegar aos 3 e 4 anos de prisión, como decía antes. Nos convocamos no xulgado,
en defensa da inocencia de Xurxo, porque Xurxo é inocente, e en ningún momento, ni Xurxo, ni Diego, ni outro compañeiro que non ten nada que ver coa reivindicación, ni ningún persoa da Asamblea agrede en ningún momento a ningún policía. Hai multitude de vídeos e documentos gráficos. Os policías fan unha imputación a sabendas de que esa imputación nos dá un pouco igual as represalias ou as consecuencias do que se pode dicir aquí hoxe. O policía que denuncia a Xurxo é consciente de que Xurxo non o agrede e mantén en declaración judicial diante da abogada que asiste, que son eu, e do Ministerio Fiscal, que Xurxo lle propina un puñetazo. E as 25 persoas que estamos ese día na rotonda a escasos centímetros de Xurxo de policía, sabemos que eso non é verdade. O policía é consciente de que unha acusación dese estilo pode supoñer unha pena de prisión moi alta. E por eso é a razón de que se lle convoque un xuicio rápido, porque a verdade é que na práctica, cando un policía di que unha persoa lle agrede, esa persoa resulta condenada, porque os policías teñen presunción de veracidade, e os policías o saben. Por eso se convocou un xuicio rápido. Conseguimos que o procedimento de Xurxo se convirta nun procedimento normal, estamos pendentes á celebración do xuizo e, dende logo, que aportaremos as probas de descargo, que son as testemunhas, as que estábamos ali, e os documentos gráficos oportunos. Por último, o asunto de Diego, que a gota que colma o vaso e que evidencia a represión absoluta que está facendo o alcalde por medio da policía local é: o mesmo día que estamos con Xurxo no xulgado, recibimos chamada da Policía Nacional, da comisaría, pedindo que Diego acuda a declarar sobre o acontecido o día 15 con aquel policía que supuestamente foi agredido por o compañero que foi detido ese día. Diego, hai que dicir que Diego é unha persoa moi mediática, todo o mundo coñece a Diego, como activista do programa da Rotonda, hai 525 fotografías, 45 vídeos e 2 identificacións previas fai un mes antes de onte, non? Pero de repente o policía local que é agredido onte e os xoves, que é o día que temos o xuizo con Xurxo, decide que acaba de lembrarse que é o que o agrede, e agora di que reconoce sen ningún signo de dudas a Diego como a persoa que o agrede. Chegamos á comisaría coa intención de declarar como testemunhas, porque se nos dio todo o documento que saben, a policía sabe que Diego estaba por ali, como tantos outros, e que quere saber se pode aportar algún tipo de información. Nos, como sabemos como funciona a policía, Diego va acompañada da abogada, chegamos ali e se nos di que o van a deter por un presunto delito de atentado en lesións, ás 9:15 da mañá. Ata 1 da tarde, Diego está ingresado en calabozos como un detido máis, supostamente perigosísimo, e a 1 da tarde facemos a declaración, non declara evidentemente comisaría, e todos esos autos, ese expediente, se acumularán ao procedimento aberto no seu día, que leva a instrucción 4, pola detención do primeiro compañeiro, non? Entón, a información que temos é que o policía, os xoves, o mesmo xoves, fai un recoñecemento a unha persoa que leva un mes saindo na prensa, nos vídeos que a propia policía grava, e que está identificado por 2 veces. Agora, xusto o día en que Xurxo é xulgado, o policía agredido recoñece a Diego e se procede a súa detención. Para acabar xa, simplemente, a parte judicial son feitos moi graves. Non vou dar cifras oficiais, pero das 100 procedimentos que se poden abrir por atentado, o 90% son condenas con penas de prisión. Non estamos a falar dunha multa administrativa por non desorden público, dunha multa por cortar o tráfico ou das multas por tocar a bocina. Estamos a falar de penas de prisión. Ou se absolve o acusado ou se lle condena a prisión. Entón, é moi importante que todo a xente que apoia, que non apoia, e sobre todo os compañeros e as compañeras que temos detrás, que levamos máis de 4 semanas tratando na rotonda, que as cousas cambian, que o alcalde está decidido a acabar coa protesta polas boas ou polas malas, e acaba de decidir que sexa polas malas.
porque estamos, eso, repítolo porque me parece moi importante que quede claro, estamos a falar de dous compañeiros que non ten absolutamente ninguna responsabilidade nos feitos, que se van a topar, eso sí que vos podo asegurar case que seguro, nun xuizo, a xuizo haberá que chegar, terán que sentarse no banquillo con unha petición fiscal que podría hasta 5 años de prisión. Nada máis. Fala, sí. Buenas tardes, soy Juan, como decía Esther, soy el párroco de esta parroquia que es la Victoria, y hoy hemos decidido salir con voz pública para intentar desmontar algo de lo que se viene diciendo. Esa falacia que venimos escuchando de Abel Caballero, de que este es un movimiento político y politizado, un movimiento que responde a intereses ocultos de personas que no saben muy bien qué quieren. Estamos aquí para decir que esta parroquia, desde sus inicios, hace más de 40 años, siempre ha entendido su tarea vinculada a la suerte de los vecinos y vecinas de este barrio, en un compromiso hondo con ellos, entre ellos fundamentalmente con los más desfavorecidos, que eso nos ha llevado a estar muy activos en todo tipo de reivindicaciones sociales desde hace mucho tiempo, y que últimamente estamos, a través de la Oficina de Derechos Sociales, llamando la atención sobre las carencias de la política de bienestar social del Ayuntamiento de Vigo y también de otras administraciones públicas. Y que en ese contexto, esta cuestión de la rotonda supuso para nosotros un mazazo, un sentirnos avergonzados, ¿no?, de pertenecer o de vivir en una ciudad en la que las personas no son lo primero, en el que parece que la ornamentación, el embellecimiento, parecen ir por delante de la vida y de la dignidad de las personas. Y que nosotros no formamos parte de ningún partido político. Somos personas creyentes que desde nuestra fe entendemos que este mundo hay que mejorar y que esto pasa a veces por denunciar a los poderes que hacen esto inviable, que pisan la dignidad de la gente. Estamos aquí también para decir que conocemos a Diego, que le hemos visto crecer entre nosotros. Desde los 7 años le hemos visto crecer como persona, como creyente, crecer en conciencia social. Diego es actualmente el trabajador social de la parroquia. Le hemos visto crecer en sus estudios de magisterio, de trabajo social, le hemos visto formar una familia, tener 3 preciosos hijos entre nosotros. Y sabemos que Diego no es la persona que la policía local quiere hacernos descubrir, que parece ser acusada de delitos que no caben en cabeza ninguna de aquellos que le conocemos. Y detrás de mí y delante hay gran parte de esta comunidad cristiana que le conoce desde siempre, lo puedo asegurar. No es la persona de la que se está hablando, que es inconcebible que esto esté ocurriendo. Estamos aquí para decir que no hay solo entre nosotros personas motivadas por opciones políticas, sino por opciones personales, por opciones sociales. Y que eso es legítimo, y que eso no parece interesar al alcalde de esta ciudad decirlo nunca, porque quiere seguir manejando esa cantinela de personas violentas. No lo somos seguidores de aquel que nos habló de la justicia, de la verdad, de la paz, que nos sigue haciendo pasar por personas con intereses oscuros. No tenemos otro que el apoyo de la dignidad de las personas, y desde ahí queremos gritar que buscamos la verdad. Queremos que se haga, y queremos que en esta situación tan grave de las detenciones de nuestros compañeros se busque sin cesar. Nosotros estamos dispuestos a hacerlo por todos los medios a nuestro alcance. Yo quería hacer una llamada a la conciencia de los agentes de la policía local que han denunciado estos hechos. Quiero decirles que sean conscientes en conciencia de las consecuencias de esas mentiras, de esas palabras. Que reflexionen, que recapaciten, que miren hacia su corazón, que busquen lo que aún puede estar sano dentro de él. Que recuerden quiénes son, antes que nada, seres humanos, y en la situación que están poniendo a otros seres humanos. Quiero llamar a su conciencia y quiero pedirles que digan la verdad, porque hasta el momento no es lo que están haciendo. Quiero decir también que desde nuestro punto de vista, Abel Caballero está generando una situación de violencia en esta ciudad, en este barrio,
que antes no existía. Somos, como hemos escuchado de los compañeros, somos testigos directos, muchos de nosotros, de todos estos hechos de los que estamos hablando. Y sabemos que no son ciertos. Y estamos indignados. Y estamos creciendo en rabia. Y estamos creciendo en desánimo. No por la causa, sino por esta gente que nos gobierna. Está generando una situación de violencia que no existía y yo creo que está poniendo a esta ciudad, o al menos a este barrio, en una situación insostenible. Insoportable. Le pido también a él que piense en otros modos de ejercer el gobierno, de buscar diálogo, de buscar soluciones. Nosotros, desde luego, estamos dispuestos a continuar con esta reivindicación y más que nunca ahora, con el apoyo incondicional, abierto, profundo de los compañeros detenidos. Lo hemos hecho antes, pero dejadme que lo recuerde ahora. Uno de los chicos, el primero que se detuvo, que no puede estar aquí porque es un chico muy joven. ¿Y a quién? No. El primero que se detuvo no está entre nosotros. Es un chico muy jovencito, casi un niño, tengo que decir. Aquí en esta situación ha generado una angustia y una situación emocional muy complicada. Y al que no le pedimos que dé la cara, porque además sabemos que ni siquiera estaba allí el día en que acontecieron los hechos que se le imputan. Quiero recordarle a él, en nombre de esta comunidad cristiana, y pediros a los medios de comunicación también que busquéis la verdad. No quiero decir que creáis en nuestra palabra, pero que busquéis la verdad, que busquéis los hechos, que los persigáis y por fin deis testimonio de lo que hayáis aprendido. Vivimos nunha cidade fermosa que se está feando por uns violentos. Eses violentos, caballero certa, están na rotonda. Agora mesmo están na rotonda, penso que 2 ou 3 carros de policía. Falo deles, eses que van vestidos de azul, os policías locais, os que nestes días patearon nas costillas a algún compañeiro, os que romperon, racharon cazadoras doutros, os que violentaron a moitos compañeiros con máis de 70 anos con empurróns, que pense o alcalde da cidade que nesa cidade fermosa na que el vive os violentos apean esa cidade, os violentos non están aquí. Sei a quen teño detrás, temos a moita xente nova, temos a xente tamén moi maior, pero sobre todo temos a xente que ten razóns, que ten sentido común, que estamos recuperando o sentido común, e que ten tamén a certeza e a vivencia de que nós, a xente de abaixo, a veciñanza, gañamos tamén. Gañamos algunha vez moitos dos que estamos aquí coa Bouza, gañamos en tantas loitas, non só en Vigo, senón en outras partes do Estado e do mundo, que pensen que igual gañamos. Igual gañar non só evitar que ese barco o poña na rotonda. Gañar, e pensemos todo niso, é recuperar as relacións que estamos recuperando en todos estes días, os encontros humanos, o saber que o pobo, a xente, temos a forza e a razón suficientes para facer outras políticas,
que ao final, por enriba de todos os medios e dos seus malos modos, nos temos a xente que moita dela con moitas cousas que perder está poñendo moito tempo, moito do seu esforzo, moita da súa cabeza nesta loita, e por enriba de que ese barco chanten hubo na rotonda que non sabemos como quedará, a vitoria xa estamos tendo, digo, que esta parroquia este chea non de feligreses, senón de feligreses e tamén de xente que non ten nada que ver coa fe, é unha victoria, digo. Sobre esta victoria se poden construir máis cousas, digo. Así que nos damos conta de que esta forza está moserando, está medrando e que nos pode servir para outras cousas. Sobre a parte que contou Esther, pouco máis que dicir. Nós, Urso, eu e outro compañeiro temos a sorte de ter moito apoio, de ter a moita xente detrás de nós, hai moita xente que chega aos xulgados, que sofre a policía, que non ten esa sorte, que é violentada con moita frecuencia. E que, nada, o que explicou Esther, o que dicía Juan, os policías que pensen o que fan, o que din, o que ten consecuencias, que non nos gusta ninguén estar nestes tragos, e que, bueno, confiamos en que os vos vamos gañar desta vez, nada, graciñas. Vale, moi ben. Algún medio que facer alguna pregunta? Levantamos. Sí. Cal crees que é o motivo o cal os policías están mentindo desta maneira? Os policías, porque están mentindo, cal é o motivo? Cal é o motivo de por que están mentindo os policías? Que preguntaselo a ele. A ver, eu creo, primeiro, que non é a tolemia que lle dá un policía de repente. A ver, é unha opinión persoal, pero creo que o que está pasando é que compartimos todas as que levamos un mes aquí loitando, non? Eu creo que hai órdenes expresas de intensificar a resposta, de criminalizar a loita e de acabar coa loita, como dicía antes, sí ou sí. Entón, non é o mesmo poñer unha multa de 40 euros por tomar a vacina
que unha persoa pase toda unha mañá detida ou toda unha tarde como lle pasou a Xurxo e que se enfronte a unha pena de prisión. Eu creo que hai órdenes expresas á policía de que fagan eso. É eso unido o carácter e a forma de ser dos policías que normalmente extralimitan as actuacións e non soportan esa resistencia pasiva, non, que temos. Pero quero lembrar que minten porque digo unha cousa que saben que non é verdade. É tan sinxelo como eso. Según ellos, coincidimos ayer con ellos en el pabellón de Balaídos y dice que es política que están haciendo. Con uno de los policías que estuvo aquí en la rotonda el otro día. Bueno, no, eu creo que es cosa de política del ayuntamiento, me dijeron, ¿no? Agora temos asamblea e falamos do que está a pasar. Sí. Algún medio quere facer alguna pregunta máis? Que puntos vais a abordar en esta asamblea que vais a celebrar a continuación? Bueno, primeiro, aparte da explicación que demos hoxe, dar así esas indicacións ás persoas, aos compañeiros, que hai que ter cuidado co tema este da represión policial e judicial, e sobre todo valorar os últimos acontecementos. Os xoves apuntalaron as vallas e hai presencia policial permanente dentro da rotonda, entón temos que valorar cales son os pasos que imos a seguir. Temos claro que imos a continuar, que a finalidade segue a ser paralizar as obras e que o barco non se poña, pero está claro que temos que ser un pouco inteligentes e abordar unha forma de facer as cousas que sexa eficaz e que nos poña no menor risco posible, non? Entón, o que vais decidir é que imos a facer a partir de agora e como imos a facer. Eu sí quixera preguntar. Rita, é que se non morimos, é que... Pero non quero aproveitar sí. ni un segundo solamente para decir que a xente que estuvemos moi pequeña xente a pé, con necesidade de que houvese máis xente apoiando, que por favor este sí é o momento de que as accións que se vayan a facer, si a xente que está aquí apoie e faga seguimento do que se vai a facer na nosa. Simplemente, nada máis. Y recordarle a ver que Franco ha muerto. Ti dicías que o máis probable é que haya que ir a xuizo, non? Por estas dúas detencións. Hai probas suficientes para demostrar a inocencia tanto de Xurxo como de Diego? A ver, en principio o que hai que demostrar é a culpabilidade, non a inocencia. E permitirme que non explique moito como está o tema judicial, porque Diego ni siquiera declarou e Xurxo acaba de comezar, non? Entón, o que sí temos claro é que, bueno, isto é un vídeo, por exemplo, que nos pasa a Roberto, é que hai moitísimo material videográfico do que aconteceu, non? Entón, confiamos en que a inocencia dos detidos ao final gañemos o xuizo, pero sí que é verdade, o digo porque cunha petición de atentado e coa simple testemunha de policía se chega a xuizo, porque os xuíces siguen a decir que os policías sempre din a verdade. Entón, a xuizo imos chegar, e logo xa veremos o que pasa. Mais... Corta, sí, fala. Vamos a ver, hai moitísimos comentarios que non entenden por que hai esta posición na rotonda de Colla e non outras obras moitísimo máis caras, como pode ser as escaleiras, as medianeiras estas, famosas, o estadio de Balaídos, etc. Non sei se tedes unha resposta. Sí, eu creo que... Bueno, Juan o explicar ben. Evidentemente, isto non é o tema por o barco, porque o barco podía ser o barco, como as escaleiras, eu creo que xa o dixo Bea, non? Neste barrio temos unha historia de loita veciñal, de loita de clases, levamos máis activamente, máis de 2 anos, denunciando a miserenta política social do Concello, a falla de recursos, a precariedade da xente, a colocación do barco na rotonda foi como a guinda que colmou ou a bota colmou o vaso, non? É dicir, isto que me parece xa rise da veciñanza.
decidimos paralizar as obras do barco porque o barrio de Coia é un barrio moi empobrecido e sobre todo por estas relacións humanas e persoas que falaba Diego. Temos unha base de persoas que loitan, como se está a demostrar, e decidimos facelo polo barco porque estaba en Coia e porque a xente e a loita naceu de Coia, ainda que despois hai moitísima xente da Asamblea que non é de Coia, pero naceu en Coia e por eso nos pareceu importante reaccionar contra esta hora, non? Pero evidentemente nas comunicacións e na loita opoñémonos a cualquier tipo de despilfarro en este tipo de obras, sexan comunicacións, escaleiras, ascensores ou avións. Las ayudas vienen todas denegadas. Mais preguntas? Houbo algún intento de achegamento do Concello a vos ou de vos ao Concello? O sea, falastes con... Achegamento da Policía Local. Non hai achegamento en ningún momento. O primeiro que contestou o alcalde foi descalificado. E agora o que fai é mandar a policía. Non hai achegamento ningún. Si nos va acercando esposados. E da subdelegación do Goberno e Policía Nacional, que son competentes en materia de seguridade ciudadana, teñen vos dito algo sobre o tema da rotonda? Non, sí que o día 15, despois do día 15, que foi así o primeiro encontronazo forte, a Policía Local, a Policía Nacional e sequera a subdelegación fixo público un comunicado dicindo que non había disturbio público, que a xente estaba na rotonda e que a Policía Nacional non iba a actuar porque non había unha causa para que actuase. O Concello pediu a subdelegación que a Policía Nacional acudise, non? Pero de momento non hai, vamos, nin se achega, nin se desespera. E entón, a Policía Local en que se escuda para botarvos da rotonda? Perdón? A Policía Local en que se escuda para botarvos da rotonda, non? Non se escudan, non se nos dan argumentos. Non pode estar aquí, non pode estar aquí. É que non hai argumentos, tampouco os dá nin o goberno, nin o alcalde, nin a policía local, é dicir, non se nos dá ningún argumento. Mais, se vos parece, o deixamos aquí. Vale, todo aquel que queira participar na asamblea, aí vos terá máis unhas salas de abaixo, vale?